que se iban a topar con un problema, e é que isto é unha guerra inicialmente de minorías, non? E dicen en todas partes que o nacionalismo e os que estábamos a favor do galego éramos máis, desde o punto de vista da capacidade mobilizadora, que eles. E acórdate que eles intentaron mobilizar con o PP por detrás, con todo por detrás, con a señora Rosa Díez por detrás. Houve unhas manifestacións en Santiago de Compostela que non pasaron de 4.000 persoas, con todos os medios a seu favor. Bueno, entón, eso quere dicir que na sociedade galega primeiro hai un sector, de acordo, que non é a maioría, pero que en este aspecto moi convicto, que ten convicción e se move, cousa que eles non contan, o cal xa é un factor positivo para o país. Tropezan co esteticismo de gran parte da xente, que inda que non cree no galego, tampouco cree en ir a facer a batalla en contra dele. Vostedes en casa pode decir, ai, ten razón Telecinco, que é verdade, dice que aquí hai tanto galego, para que vale. Pero depois esa señora ou ese señor te intentas movelo para que vaya a Santiago de Compostela e non vai, entendes? O cal quere dicir que el mesmo, no seu subconsciente, sabe que é mentira moitas cousas que están contando, ou que non ve a urxencia deso porque ten problemas que a él lle preocupan moito máis. Bueno, iso nós conseguimos, en certa maneira, movelo con habilidade, con violencia. E creo que incluso provocaron unha cousa, que hai xente que antes non lle importaba un pito nada do idioma, que agora se preguntasen moitas cousas por qué. E entón teñen unha atitude menos refractaria, non é que van a estar a favor túa, pero che collen un papel, pois, dase un papel e collencho, bueno, con normalidade, e léeno. Isto era impensável antes de todo o conflito. Entón, as sociedades son frágiles. Hoxe máis que nunca, ainda que nos parezca a nós o contrario, xusto cando parece que hai máis información, é cando a xente está máis confundida. Despois, cando hai menos conviccións activas, cando a xente é máis escética, e o poder non conta con eso. Moitas veces pensa que tendo todas as cousas ao seu favor, que pode manipular como quere. E hai uns límites. E no caso da sociedade galega, afortunadamente, ainda hai moito pobo ou que non acredita, no fondo, mesmo das mentiras que ela a veces enuncia, ou que lle fan enunciar, e hai relativamente pobo que ten unha certa convicción sobre isto. Desde logo, para as condicións nas que estamos vivindo, moita, moita, podo asegurar eu, E o problema da lingua, mira, na movilización de Santiago, que había moitos miles de persoas, había cantidade de persoas falando galego. O cal proba que esa xente, perdón, falando español, esa xente non creu as patochadas, ou lle pareceu moi agresivo o que se facía contra, home, tanto non, un pouco, o sea, controlar que non nos excedamos, sí, pero xa que se vaya en contra de nós como galegos, eso a moita xente xa dixo, ostras, estánse pasando, entendes? Foi un pouco a oscilación de agulla, igual que lle fixeron creer que nós nos estábamos pasando con a imposición del galego, desta vez a xente dixo, ostras, este se pasa no ataque contra algo que nos parece excesivo, por feito de ser galegos, o sea, víronlle aos orellas ao lobo. Bueno, entón, a pedagogía, eu estou de acordo, pero, meu rei, pedagogía sin contacto directo é moi difícil. E eu podo asegurar que entre hai 2 anos e medio que fun a un instituto de Nigrán, que aquelo foi espectacular, eu o que lhe escoitei foi espectacular. En Nigrán, En Nigrán. Os defensores do galego todos ali calados, encollidos, avergoñados, sin falar, e cando falaron para decir, bueno, pois, para justificar que non se podía falar galego porque había moitas normativas. O problema era a normativa, non? Os que estaban en contra, bueno, ademais, pero foi espectacular, ali as rapazas, sobre todo as rapazas así da pequena burguesía esta vilega e tal, bueno, porque sí, porque le tiraron piedras a unos que fueron allí, no sé qué, pero terrible, pero aquí todos en gallego, vamos a ver, imposible, porque vos mesmas decides que hai clases en inglés. Bueno, pero terrible, Pero mira, cando acabou todo o chinglao e todo foi moi educado, viñeron unhas rapaciñas caladiñas ali ao final, e elas que non se atreveron a falar ali, polo menos falando en español, dixeron, mire, estuvo moi ben que viniera, porque nos dimos cuentas de algunas cosas. Bueno, pues claro, a pedagogía é iso, pero que clase de pedagogía? 3 rapazas, en aquel momento frente a 150, que os que estaban a favor todos caladiños, e as 6 ou 7 que eran contrarias, pero por Telecinco, era máis unha cousa de sí, se veía que non era unha cousa normal, porque era máis un discurso de agitación, de tal,
con moi bon profesor, por certo, moi bon pedagogo, tan bon profesor que mantiña orde en unha sala con prácticamente 170 e tantos alumnos, que xa hai que ter huevos, e que todo fora ordenadito e todo eso. O sea, que a pedagogía ten os límites que ten, pero a historia existe, as sociedades cambian, e todo o mundo, perante sucesos e as prácticas, tamén se vai posicionando. E mira, isto sin conflito na vida non hai nada, eso podelo ter por seguro, é imposible, é imposible. Ben, pois con isto imos pechando a quenda de intervencións, continuamos pola tarde a partir das 4:30 con Xurxo Souto.